Bueno, anunciamos xa que imos apoiar esta iniciativa. Porque últimamente se mella que os dereitos sociais que acadamos durante décadas de traballo, de deixar a pel e incluso vidas, podense defenestrar en cuestión de meses por parte deste goberno. Non podemos fiarnos da palabra deste goberno. E en dereitos da muller, dende logo, pois non ia ser menos. A faciana máis retrógrada do Partido Popular se mella querer facer voltar as mulleres a casa, a parir e ao servicio doméstico, a ser solícitas esposas, por suposto, de homens. Iso amosamos ante proxectos de lei como a da reforma da lei do aborto. Unha lei lesiva para as mulleres, pero lesiva tamén para a sociedade en xeral. Pretende que a vida das mulleres non valga nada, porque non só destrúe a lei de trazos que xa tiña Eivas, non só pasa pola do 85, tamén claramente insuficiente, senón que retrocede aínda máis no seu resurdimento preconstitucional e pretende de maneira anticonstitucional tamén equiparar un feto a unha vida humana e non só iso. Protexelo de tal xeito que valga máis que a vida dunha muller. Iso nos di esta reforma de corte fascista. Vostedes non lembran xa que o Tribunal Constitucional xa declarou que isto non era legal alá polo ano 85, que ía en contra da Constitución. Porque senón valdría máis un cigoto con malformacións, con defectos, que a propia vida de unha muller. Fíxense en que tesitura do incumplimento dos dereitos humanos se sitúan por culpa do seu fanatismo religioso. Esta é unha lei que garante o dereito a nacer, pero non garante o dereito a unha vida digna. O mesmo goberno que pretende que nazan nenos e nenas non desexados, que pretende penar por lei que unha muller decida se ter esa filla ou fillo, recorta en igualdade, recorta en servizos sociais, en dependencia, en educación, en sanidade. Aproba unha reforma laboral que permite que se despida a calquera, tamén a nais solteira, que fai que o paro chegue a límites insospeitados, insoportables, que fai que 55% das mulleres novas estén no paro, e que en España teñamos un 20% de pobreza infantil. Ese mesmo goberno, esa política sí deberá estar penada por lei e non o dereito a decidir sobre os nosos corpos. Para vostedes, abortar é violencia ou terrorismo, depende quen o diga. Para nós, terrorismo é desafiuzar as familias, desafiuzar os nenos, que un de cada 4 nenos e nenas sexan pobres. Iso é violencia institucional, iso é terrorismo institucional. Pero esta lei non está escollida así o chou. Esta lei forma parte do proceso de involución dos dereitos da muller. Exáltase un modelo de muller que xa deixamos atrás. O modelo de muller que se lles impuso ás nosas avoas, que se lles impuso ás nosas nais. Se lles impuso, por certo, durante unha terrible dictadura dun goberno sanguinario que foi o de Francisco Franco e de todo o seu goberno. Señorías, entérense. No corpo das mulleres mandamos só as mulleres. Só as mulleres podemos decidir sobre os nosos corpos. Nunca decidir sobre os nosos dereitos, sobre os nosos corpos, debería estar penado por lei. Os métodos anticonceptivos hai que ensinarlos na escola. A saúde sexual hai que ensinarla na escola. O aborto ten que darse na sanidade pública para todas as mulleres. A obxección de conciencia non pode ser superior ao dereito das mulleres a decidirmos sobre os nosos propios corpos. Temos que ocuparnos da saúde sexual, que é algo natural e que é, ademais, un dereito de todas e todos nós. Non queremos políticas paternalistas. As mulleres non necesitamos que nos digan o que temos que facer. Non necesitamos tutores. Os nosos corpos son nosos, non son de Igrexa e non son do Estado. E, polo tanto, non imos tolerar ataques deste tipo, non imos tolerar pasos atrás nos dereitos das mulleres. E se o goberno siga adiante con este tipo de leis,
con esta aberración, voltará a ter a marea violeta, voltará a ter as mulleres na rúa. Alí estaremos para defender os nosos dereitos. O capitalismo, dende logo, non cabe igualdade. O único que cabe é barbarie. Gracias, señor presidente. Buenos días, señorías. Vimos de presenciar varias intervenciones, las que con un marcado carácter ideológico pretenden circunscribir o debate sobre la inversión pública. Señorías, que escuiten con respeto como se escuitaron las otras intervenciones. O ámbito político. Mire, no puedo... Señor Fajardo, señor Fajardo, chamo yo orden. Señor Fajardo, perdóneme, chamo yo orden e sei moi ben o que estou facendo. Unha intervención e foi escoitada con todo respeto, pois eu teño clarísimo. Por lo tanto, chamo yo orden por primeira vez. Prosiga, señor. Estaba a decir que entendo que estas intervencións pretendían que fue escribido o debate sobre a interrupción voluntaria do embarazo o ámbito político. Desde logo non podo mostrar máis que o rechazo do meu grupo frente ás acusacións tan insostibles e anacrónicas como as que nos dirixen. Pero miren, non llego a responder porque entendo que o debate é o suficientemente importante como para non perdernos en batallas dialécticas. Vaya por diante, en todo caso, que a defensa dos dereitos das mulleres non é un patrimonio exclusivo dos seus partidos. E as mulleres e os homens do Partido Popular somos moi conscientes da facultade de decisión que lle corresponde ás mulleres, tanto para decidir no que teña, no que atinxa a maternidade, tanto para decidir ser nais como todo o contrario. Tendo claro que debemos preservar e defender os dereitos das mulleres, nos atopamos ante un debate no que existe outro interés en conflicto. O dereito á vida do concebido, que tampouco é relegable, señorías. Miren, este non é un debate menor. Poucos encontraremos máis poliédricos, que ofrezcan máis lecturas, mire, que ofrezcan máis lecturas desde tantas ópticas diferentes. Especialmente, quero que decir, dende o sentir de todas e cada unha das mulleres... Señores Estaño, me vai obrigar, pero prégolle que escoite con o mismo respeto que foron as súas intervencións. Señora Martínez, chámolle tamén a vostede orde. Chámolle orde. Hai que guardar o respeto a quen está no uso da palabra como se fixo na anterior intervención. Prosiga. Señoras Estallo, non me obligue a facer o que non quero. Vale, prosiga, señora. Desde a saber que este é un debate que ofrece lecturas diferentes e, desde logo, tantas como pode ofrecer o sentir de todas e cada unha das mulleres que se atopan ante unha decisión tan importante nas súas vidas. Miren, a iniciativa do BNG propón manter a lei 2/2010 considerando que o borrador é un retroceso nos dereitos das mulleres. Bueno, señorías, pois podremos debater sobre a lei vixente, porque o certo é que o proxecto de lei non foi aprobado e, polo tanto, non se coñece o seu contido. Convén recordar, en todo caso, que a lei de 1985, a que lle recoñecemos luces e sombras, permaneceu vixente 25 anos e motivou que o Tribunal Constitucional fixase unha doctrina sobre isto. Señora Solla, interprete ben a jurisprudencia, porque o que dixo o Tribunal Constitucional foi, e leo, que o concebido é un ben xurídico protegido polo artigo 15 da Constitución Española, e que a xestación xenera un terceiro, existencialmente distinto da nai, inda que alexado no seu ser. Por eso, cando o dereito á vida do nascituros entra en conflicto cos dereitos da muller, non debe prevalecer ningún deles sobre outro, e faise obrigado facer un análise prudente que permita conciliar ambos intereses en conflicto. Miren, nese contexto, a Lei 2/2010 veo introducir elementos que o noso entender vulneraban o equilibrio entre dous intereses en conflicto tan dignos de defensa. Refírome a un desequilibrio introducido ao eliminar o límite de prazo en casos de enfermedade extremadamente grave e incurable. Esta disposición, ademais de enviar unha mensaxe demoledora para as persoas con discapacidade, vulnera o establecido... Sí, señoría. Vulnera o establecido na convención que...
Silencio, señorías. En efecto, obliga, está requerido este gobierno para modificar esta disposición antes de 2015. Miren, convirán conmigo en que o feito de que as rapazas de 6 e 7 anos poidan abortar non xa sin consentimento, senón sin coñecemento dos seus pais, simplemente alegrando conflicto grave, señorías, foi moi contestado socialmente, non respondía a unha demanda social e, ademais, les enviaron a mensaxe aos xóvenes que, dende logo, non afondaba nin na prevención nin na contracepción. ¿Era esto necesario, señorías? ¿Era esta una demanda social? Nos creemos que no. Que precisamente por eso votamos en contra de aquella ley. Porque desoía doctrina del Tribunal Constitucional y porque provocaba desequilibrios innecesarios entre los individuos. Miren, señorías, no podemos debater sobre un proyecto que no conocemos, pero convirán conmigo en que se imponga alguna reflexión. Porque miren, o aborto es un bien en rama en sí mismo, para la mujer y para la sociedad. Debería ser algo residual. E, sin embargo, cando as mulleres e os homes temos máis formación e información que nunca, máis métodos de contracepción e máis accesibles que nunca... Señora Martínez, perdone, señora Rodríguez, o tempo estou non controlando eu, e coas interrupcións estou compensando o que teño que compensar. Sei modular moi ben o tempo, sei modular moi ben o tempo, non vai dicir o que teño que modular. Prosiga, señora Rodríguez. Gracias, señor presidente. Estabais a decir que cuando temos máis métodos de contracepción, máis información e información que nunca, o número de abortos aumenta de forma alarmante. E, señora Adán, cuando vosted mostraba esa pancarta, o dato é certo, 118.000 abortos no ano 2011. 323 abortos diarios. Miren, a proposta do Bloque Nacionalista Galego, ademais de que se manteña a lei, propón que os abortos se practiquen nos hospitais públicos galegos con medios propios. Bueno, convén recordar que se está a garantir a prestación, pero, eso é o que informa a lei, pero que hai que considerar tamén con respecto ao dereito da objeción de conciencia que tenemos profesionais. Profesionais, por certo, que xa están a recibir formación en materia reproductiva dende a perspectiva de género, como vostede reclama. En canto a objetividade, yo termino, señor presidente, en canto a objetividade de información, señorías, está se cumplindo a lei, o RAE, de que se aprobará, en canto que se ofrece en sobre cerrado as mulleres. Pero sí que me quero referir xa para rematar a Red Madre. Mire, o escano que ocupo non me faculta ni me capacita para facer un análise moral de cada unha das decisións tomadas. Pero a vostedes tampouco. Mire, non creo que sexan quen de cuestionar a quen ofrece apoio ás mulleres que queren continuar co seu embarazo, como non somos quen de valorar as motivacións personais que levan a tomar unha decisión diferente. E aproveito para facer un reconhecemento a esas persoas que desinteresadamente apoian as mulleres que, querendo ser nais, se ven condicionadas polas súas circunstancias económicas, familiares ou outro tipo, e as axudan a seguir cos seus acadamos. Por isto, señorías, non podemos apoiar as súas propostas, pero que ninguén dubide do noso compromiso coa defensa de ambos os dous dereitos en conflicto, de conciliarnos no marco da jurisprudencia do Tribunal Constitucional e de protexeros dende a prudencia.